Saúdos, benvidas e benvidos a Soltando Estacha. A fin de semana do 20 e o 21 de xullo deixou unos 4 bandeiras na Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. Vamos repasar este póker de citas, comezando coa Liga B. Tarde de Cans para celebrar a 29ª edición da bandeira Concello de Bueu. Terceira xornada da Liga B, baixo a chuvia e entra a néboa, que comezou cunha primeira quenda na que remaron Salgado Perillo polo carreiro 1, a filial de Bueu-Ximei polo 2 e Ribeira polo 3. Regata a 4 longos e aí temos a metade de percorrido como Ribeira distanciábase de Salgado Perillo, que marchaba na segunda posición, e os anfitrións, a filial de Bueu-Ximei e a terceira, esta primeira das dúas quendas. As miradas exteriores que non se podían percibir dende o pirao de Bueu, e a liña de meta cruzaba en primeira posición Ribeira, segunda Salgado Perillo e terceira a embarcación local. Baixo paraugas, o público asistía a quenda de honra con Puebla polo carreiro número 1, a filial de Chapela Uofco polo 2 e a líder Cedeira polo 3. Puebla e Cedeira chegaban igualadas a puntos a esta terceira xornada. Foi a Candieira a que alcanzou o ecuador da regata en cabeza, seguida por Puebla e terceira a filial de Chapela Uofco. A filial de Chapela que estaba aí loitando co tempo de Ribeira, gañadora da primeira quenda. Cedeira estivo contundente, conseguiu a súa segunda vitoria consecutiva. Puebla acabou sufrindo para conservar a segunda praza por diante de Chapela Uofco. Aí está a celebración de Cedeira, líder en solitario e adxudicándose a bandeira Concello de Bueu. A verdade que estamos bastante contentos co empezar a temporada. Bueno, a primeira regata foi así con tandas distintas, un pouco para ver onde nos posicionábamos. O traballo estaba feito do inverno, agora parece que están salindo bastante ben as cousas e continuar na línea. Si, no primeiro estuvemos collendo no aquecemento, estuvo bastante tranquilo o campo, pero no primeiro largo collimos aí unhas olas, non sabemos moi ben aínda de que barcos. E, bueno, despois pudémonos recompoñer un pouco e coller a nosa boga. Bueno, os números por ahora son o que din, favoritos tampouco, ao final son poucas regatas, calquer traspé pode te poñer arriba e abaixo, e a Puebla é un equipo que está bastante forte tamén, e que non afloixa tampouco en ningún momento, non é dicir que se vai deixando ni moito menos, entonces, bueno, hai que estar atento durante toda a regata. Hoxe fomos cun pensamento da regata de mellorar e buscar a mellora durante todos os fins de semana. Penso que a progresión que estamos tendo é moi boa, cun equipo joven, como podo ter eu tamén 19 anos, é a media máis ou menos da plantilla. Buscamos cada regata mellorar, un pasiño máis, mirando xa por puntuar máis puntos ou intentar conseguir algo. Agora temos a regata da casa, vamos a intentar mellorar un pasiño máis para esta fin de semana. Eu vexo moi posible, de feito a semana pasada quedamos moi preto de Chapela e creo que podemos intentar pelear por estar aí. Ao principio mollados tal, un pouco de frío no corpo, pero ao fin e ao cabo o de todos os anos, os que entrenamos en inverno tamén estamos acostumbrados a este tipo de clima e así. E regata mellor que anterior é o que vamos buscar, cada regata mellor. Tempos das dúas quendas en Bueu, coa vitoria de Ribeira na primeira e na de honra foi Cedeira, quen avantaxou en 26 segundos a Puebla. Terceira a filial de Chapela Uofco na Seral. Cedeira, líder agora en solitario cun punto sobre Puebla. Tamén na tarde de sábado, pero en Rianxo, dobre cita aí coa Liga Femenina e a Liga A. Comezamos coa competición das mulleres, tamén tarde de moi mal tempo. No Barbanza, as dúas quendas lanzadas. Na primeira Castropol, Mugardos a Cabana de Ferrol e Cabo da Cruz, e na segunda saían Rianxo, Cesantes a Megro, Bececical, Chapela Uofco e Salgado Perillo. Aí chegaban a primeira virada. As da primeira quenda, na quenda de honra, atención á sorpresa, aí estaba
Cesantes Amegrove Cefical meténdolle nada máis e nada menos que 12 segundos a Chapela Wofco, as campioas e as gañadoras das dúas regatas celebradas esta temporada. Saltaba sorpresa terceira que ia o conxunto local de Rianxo, loitando aí con Salgado Perillo. Pois iría confirmándose esa superioridade de Cesantes Amegrove Cefical, aínda que no segundo longo Chapela recurtou 2 segundos, despois no terceiro a diferenza foise a nada máis e nada menos que a 20. Entraba como ganadora da primeira quenda Cabo da Cruz, asinando un bo rendemento a filial do conxunto de Boiro, e despois aí vemos a entrada de Cesantes Amegrove Cefical por diante de Castropol a Kendo Brou, e a primeira victoria da temporada para Cesantes Amegrove Cefical. Chapela Wofco mantén o liderado. Aí temos os tempos, con Cabo da Cruz a máis rápida na primeira quenda e Cesantes Amegrove Cefical na segunda, con case 20 segundos respecto a Chapela. Terceira Cabo da Cruz na xeral, un punto de vantaxe para Chapela Wofco respecto a Cesantes Amegrove. E seguindo en Rianxo, imos coa 21ª bandeira Concello de Rianxo, quinta xornada da Liga Masculina, as dúas primeiras quendas lanzadas. Na primeira Mecos, Narón, Cesante, Rodavigo e Mugardos a Cabana de Ferrol. E na segunda Urme, Cabo da Cruz, San Bertolomeu, Oversí e Rianxo. O tempo impropio do mes de xullo, e aí temos a Mecos a máis rápida na primeira quenda por diante de Narón e de Mugardos a Cabana de Ferrol, pechando Cesantes Rodavigo. E na segunda das quendas, dentro desta primeira quenda lanzada, aí temos o duelo establecido entre Rianxo e San Bertolomeu Oversí. Terceira viraba Muros Esteirana e cuarta a filial de Cabo da Cruz. Estaba complicado o mar esta tarde en Rianxo. Muros Esteirana intentando recuperar algún posto, e os problemas de Cesantes Rodavigo nesa virada que os deixaría pois totalmente fora da regata. Rematarían, pero ocupando unha xornada máis a última praza. A entrada na liña de meta de Mecos como gañadora da primeira quenda. Segunda posición para Narón. E terceira finalizaría Mugardos a Cabana de Ferrol. Cuarta Cesante Rodavigo despois dese problema. Aí está o lamento dos remedios de Cesantes. Rianxo impoñíase na segunda quenda por diante de San Bertolomeu Oversí, que non podía co tempo de Mecos. Xa chegamos a quenda de honra. Aí estaban as 4 primeiras clasificadas na xeral: Tirán Pereira, Castropol, Chapela Wofco e a invicta Ares. Unha xornada máis a Santolalla de Lubre, que impuxo a súa lei dende o primeiro longo. Máxima igualdade entre as outras 3 embarcacións, na que acabaría asinando o mellor resultado no que vai a temporada nesta quinta xornada Castropol. Aí temos os asturianos, os da embarcación da Ría de Leo, que farían segundos. Triunfo incontestable de Ares, 5 de 5 para Santolalla de Lubre. Castropol, que se imponía a Chapela Wofco, e cuarta finalizaba Tirán Pereira. Hugo Rascado recollendo a bandeira en Rianxo. Unha semana máis estiveron inabordables os da Santolalla de Lubre, aí festexando esta temporada ata o momento impecable. Temos os tempos con Mecos a máis rápida na primeira quenda. Na segunda Rianxo e a victoria de Ares con 15 segundos respecto a Castropol. Terceira Chapela, cuarta Tirán Pereira na xeral. Ares 9 puntos de vantaxe, empate entre Tirán Pereira e Chapela Wofco. O domingo a Liga Femenina o Trofeo Xunta de Galicia celebrou a súa segunda regata da fin de semana. A Enseada da Cabana acolleu a 8ª edición da bandeira femenina Cidade de Ferrol, que ao mesmo tempo exerceu de sexto memorial Miguel de Rungs Criado. Despois de medir forzas o día anterior en Rianxo, as 7 embarcacións desta competición reencontráronse na cuarta xornada da temporada. Un desafío a 6 longos nas augas de Ferrol. A
As quendas confeccionáronse segunda clasificación da véspera. Deste xeito, na primeira, estiveron Castropol, Rianxo e Mugardos a Cabana de Ferrol. Nada que ver as condicións coas da tarde anterior en Rianxo. Precisamente Rianxo chegaba en cabeza. O remate deste longo por diante de Mugardos a Cabana de Ferrol. E terceira posición para Ría de Leo, para Castropol. Na cuarta virada continuaba Rianxo a fronte, seguidas as remeiras rianxeiras polas locais, polas de Mugardos a Cabana de Ferrol, que terán dúas citas seguidas como locais, a vindeiro sábado de novo, neste caso Mugardos, e Castropol, que non conseguía chegarse ás outras dúas embarcacións. Os últimos dous longos non variaron as posicións, entrada a meta de Rianxo como gañadora, Mugardos a Cabana de Ferrol segunda, Castropol terceira. E había gañas de desquite por parte de Chapela Wofco da líder na quenda de honra, na que tamén estaba a gañadora o día anterior, Cesantes Amegrove Cefical, Cabo da Cruz e Salgado Perillo. Aí temos a Chapela no primeiro longo, 17 segundos máis rápida que Cesantes Amegrove Cefical, que ia prácticamente a par de Salgado Perillo. Cuarta quedaba Cabo da Cruz, que fixera terceira a tarde anterior, pero pouco tivo que ver esta regata pras de Boiro. Chapela Wofco, que xa na cuarta virada ia conseguir unha vantaxe dun minuto respecto a Cesantes Amegrove Cefical. As líderes estaban desquitándose do acontecido a tarde anterior, poñendo toda a carne no asador. Esa cuarta posición de Cabo da Cruz, que comprometía a súa clasificación nesta bandeira. E a entrada a meta de Chapela Wofco, terceira bandeira que se adjudica esta temporada. Segunda posición para Cesantes Amegrove. Terceira entraba Salgado Perillo, cuarta Cabo da Cruz. Aí subía a patroa de Chapela Wofco, confirmando o liderado do seu equipo, que sae moi fortalecido desta regata en Augas de Ferrol. Aí vimos cos premios do Memorial Miguel de Luns Criado, con todos os equipos recollendo ese detalle por parte do club organizador da Cabana de Ferrol. Bueno, a verdad que era unha vitoria necesaria para o equipo despois do resultado de onte. Xogámonos o liderato da Liga, tiñamos que ganar sí o sí, e a verdad que con esa diferencia pois axuda moito ao ánimo do equipo. Despois do resultado de onte tiñamos que ganar sí o sí para mantener o liderato. E bueno, foi un pouco tamén para subir o ánimo do equipo despois da mala regata de onte. Bueno, la regata de hoy fue bastante dura, no encontramos la remada y pues se nos hizo bastante complicado, la verdad. Bueno, obviamente está complicado, pero a ver, tampoco estamos tan lejos en puntos. Si seguimos trabajando poco a poco hay bastante margen de mejora. Entonces yo creo que si seguimos trabajando como lo estamos haciendo, pues podemos seguir dando sustos como el de ayer e poder pelear aí por la Liga, claro que sí. Tempos das dúas quendas, a primeira para Rianxo, a segunda para Chapela Wofco, que venceu cun minuto 37 segundos respecto a Cesantes Amegrove Cefical. Na xeral, primeira Chapela Wofco, segunda Cesantes Amegrove, terceira Rianxo. Isto foi todo, moitas grazas pola súa atención e ata a vindeira edición de Soltando Estacha.